El largo camino hacia la libertad. Long walk to freedom. Sónavos, Nelson Mandela. Non era un artista ou algo parecido? Non, a min sóname que estivo no cárcere, xa que a comezo de curso, nos anuncios da Axencia de Viaxes propuxemos visitar a súa cárcere, pero non sei moito máis del. A profe ten o libro en castelán e en inglés. Xa pode ser unha persoa ben importante, porque mira que ter un libro así de gordo como este de 661 páxinas sobre a súa vida. Que nunca leva dúbida. Non vedes que a profe sempre nos anda a falar de mulleres pioneiras porque di que todos os libros aparecen homes? Sí, que as mulleres as borraban do mapa. Pois eu escutei falar de ese tal Nelson Mandela, que nos tiña que falar, que lle gustaría telo coñecido. Pero iso é imposible, que xa morreu. Non estades nada modernizados. Hoxe en día isto da IA podes facer calquer cousa. Vamos a investigar un pouco. Pois estábamos no certo, presidente de Sudáfrica, activista Nobel da Paz, como para non coñecelo. E que vos parece se con todo o que sabemos o entrevistamos? Non te enterache de nada. Nelson Mandela morreu no 2013. A que non se enterou de nada fuches ti, que vives no Paleolítico. Aténdeme e faime caso. Nelson Mandela é un símbolo universal da loita pola liberdade, igualdade e xustiza. Líder surafricano e defensor incansable dos dereitos humanos. Dedicou a súa vida a combatir o apartheid, un sistema discriminatorio que marcou o país. Despois de 27 anos na cárcere, non buscou venganza, buscou reconciliación. Converténdose no primeiro presidente negro de Sudáfrica. Nesta entrevista imaginada polo alumnado de sexto A, coñeceremos máis profundamente a súa vida, a súa loita e as lesións que nos deixou para este mundo. Como foi a túa infancia? Fui un feliz neno. Divirtíame cos meus amigos xogando as peleas de paus, collendo as ovellas. Recordo así historias africanas que me contaba miña nai. Tamén poñía cinza no meu cabelo para parecerme a meu pai, que tiña o cabelo moi canoso. Sendo aínda pequeno, meu pai morreu e iso cambiou a miña vida porque miña nai mandoume vivir con meu tío. Miña nai visitábame moi a miúdo. Como te sentiches cando chegar á escola che cambiaron o nome? Pois foi todo un pouco raro. Non entendía moi ben porque tiña que cambiar o nome que me puxera meu pai, Rolilala, por un nome inglés, porque decidiron que o meu novo nome sería Nelson, un nome inglés. Se eu era sudafricano, para que quería un nome inglés? Co tempo deime conta de que era algo discriminatorio. Sabemos que estudaches na universidade. Como foi a experiencia? Estudiei Dereito porque desde sempre me interesou a xusticia social, mesmo a política. Nesta época coñecía a Oliver Tambo, un dos meus grandes amigos. Foi difícil porque tiña moito que estudar, pero tamén moi divertida. Recordo unha noite na que fomos de festa e nos divertimos moito, pero o noso profesor descubriu-nos e xa imaginades. Como te sentiches cando chegar a Johannesburgo comprobaches que as casas grandes en boas condicións e as sopas brancos? Pois mira, Justice e máis eu chegamos a Johannesburgo, fuxindo do plan que o meu tío tiña para nós, casarnos. Non queríamos facer iso e pensamos que a gran cidade sería o lugar perfecto para empezar a nosa nova vida. Pero cando chegamos e descubrimos que os luxos solo eran para os brancos, quedámonos conmocionados. Que terían os blancos que non tivésemos nós? Aí decatámonos que o noso país estaba sufrindo moito racismo e coñecimos xente que, como nós, querían cambiar con esas injustizas. Claro, estásnos a falar do apartheid. Como era iso?
Pois era un sistema que diferenciaba aos brancos e negros. Os negros tiñamos que ter un pase co nombre, dirección e traballo. Se non o levabas, podías rematar no cárcere. Nas tendas, nos cines, había entradas diferentes para uns e outros. Non tiñas xeito de ningún. Por iso comenzamos co CNA, Congreso Nacional Africano, para manifestar en equipo pacíficamente, protestando contra as injusticias, pero simplemente sen utilizar armas. Que significou entón a traxedia de Sharpeville? Foi un punto de inflexión na nosa loita, porque o goberno mandou disparar sen control ante unha marcha de miles de persoas, matando a 46 ferindo a máis de 400. Démonos conta de que pacificamente non conseguínamos nada, que a forma de combater a elixe o inimigo e comezamos a utilizar armas. Iso sí, tratábamos de non causar mortes, simplemente destruir algún edificio. Algún dos teus amigos ou coñecidos foron feridos ou asasinados na loita contra o apartheid? Claro que sí, moitos dos meus amigos foron feridos, algún asesinado, torturado ou encarcelados. Realmente non importaba que fosen amigos ou non, xa que neses momentos estamos todos unidos para facer Suráfrica un lugar mellor. Entón, calquera injusticia ou perda personal me apenaba moito. Fuches condenado a cadea perpetua. Como era a túa vida na cárcere? Por un lado, non me condenaron a morte, polo que a cadena perpetua non era a peor das opcións, pero por outra, a vida no cárcere era moi dura. A celda era moi pequena, ao dormir, os meus pés e os meus brazos tocaban as paredes, e a manta era moi fina e só tiña un cubo para facer as miñas necesidades. A comida era horrible, só podía recibir 2 visitas e 2 cartas ao ano. E as cartas eran revisadas polos gardas, que tachaban o que non querían que soupera. Que che pasaba pola cabeza estando encerrado na cárcere? Intentaba ter a mente activa e forte, pensar na loita contra o apartheid e pola liberdade. Pensaba na miña familia, se os meus fillos estarían medrando sans e salvos, se a miña muller podería manter a familia. E non vos vou negar que por algún momento sentía que lles estaba fallando. Pero por outro, eu quería unha Suráfrica libre para eles e para todos os surafricanos. Tamén facía moito exercicio. Como te sentías sen ver a túa familia tanto tempo? Era moi difícil. Foi un proceso duro e doloroso. De feito, estando eu no cárcere, entereime de que falecera a miña nai e tamén de que un dos meus fillos morrera nun accidente de tráfico, e ese foi un dos días máis tristes da miña vida. Como crees que se sentían os teus fillos e a túa familia mentres ti estabas no cárcere? Imagino que triste, enfadados, afectados pola miña ausencia. Non é fácil medrar ser un pai ao teu lado, en un lugar onde non estás seguro. Foi unha época moi dura para todos. E como foi volver a ver a túa familia despois de tanto tempo? Foi unha emoción moi grande, como despertar dun mal soño. Volver a ver os sonrisos dos meus fillos e escoitar por primeira vez que me chamaran avó. Ver os meus amigos de novo. Recuperar a miña vida e o tempo perdido. Cando te convertiches en presidente de Sudáfrica, cal era o teu obxectivo? Sanar as feridas do pasado e unir a un país que durante tanto tempo estivera dividido polo apartheid. Que non houbera vinganza, senón perdón. E que xuntos e xuntas, brancos e negros, todos puideran vivir en armonía, cos mesmos dereitos e deberes. E rematamos a entrevista recordando as palabras de Nelson Mandela. A educación é o gran motor do desenvolvemento persoal.
Só con ela, a filla dun campesino pode chegar a ser médico. O fillo dun mineiro pode chegar a ser director de mina. O fillo de un granxeiro puede ser un presidente de unha gran nación. Tive a ocasión de aprender que o valor non é non ter medo, senón ser capaz de vencelo. A persoa valente é a que é capaz de conquistar o seu medo. Sempre souben que no fondo do corazón das persoas hai misericordia e generosidade. Ninguén nace odiando a outra persoa por a cor da súa pel, a súa nacionalidade ou a súa religión. O odio aprendese e se é posible aprender a odiar, é posible aprender a amar. O amor xurde con maior naturalidade no corazón das persoas. A bondade é unha chama que pode quedar oculta, pero que nunca se apaga. Mandela, a túa loita fixo un mundo mellor.